Buenos días a todos. Damos comienzo a la sesión cuarta con un ligero cambio en el orden de las conferencias. Vamos a empezar con la que está prevista en segundo lugar, que nos la va a dar Carlos Paz. De Carlos Paz tenéis el currículum en vuestra carpeta. Ya no vamos a entrar en detalles, lo podéis consultar ahí. En todo caso, lo que sí me gustaría comentar es, aparte de su amplia formación en cuestiones infográficas y informáticas en general, que respondería al nuevo hombre del Renacimiento, ¿no?, con conocimiento completo, ¿no?, de todas las cuestiones, ¿no? Si antes hacía falta conocimientos, por ejemplo, el arquitecto, pues de dibujo, de arquitectura, de agrimensura, de botánica, incluso cuestiones de salud a la hora de edificar, es decir, una visión completa, ¿no?, del hombre del Renacimiento. En el caso de Carlos Paz, pues es algo parecido, ¿no? No construye físicamente, pero sí virtualmente. Dentro de esas reconstrucciones virtuales también hay que saber las medidas, casi cuestiones técnicas, arquitectónicas, pero también pues la vegetación, cómo está dispuesta, ¿no?, según el momento, según el punto de vista, ¿no?, las nubes, cuestiones físicas, cuestiones táctiles. Es decir, requiere muchos más conocimientos, ¿no?, de los simplemente informáticos, ¿no?, que también hacen falta, evidentemente. Por otra parte, insisto que el currículum lo tienen en la carpeta, por lo tanto ya lo pueden ver detenidamente. Sus trabajos en publicaciones y en empresas de primer nivel pues demuestran su gran capacidad, ¿no? Veremos también ahora los resultados. Pero no solo es que trabaje y trabaje bien en esos cometidos, sino que además lo hace con pasión. Eso es lo que lo distingue pues de otros profesionales, ¿no? Y fruto de esa pasión que tiene por esta infoarqueología, infoarquitectura, es que va a publicar varios libros, entre ellos uno sobre arquitecturas en papel que nunca se llegaron a realizar en Orense, o edificios desaparecidos de Orense, ¿no?, vistos, no recreados, ¿no?, por su buen hacer. Sin más, doy paso a la conferencia y adelante. Bueno, hola, buenos días. Primeiro, darle gracias a Julio por la presentación. Bueno, gracias a Jesús Ángel por contar conmigo para estas charlas, e gracias a vos por vir. E, bueno, pois a institución, sempre un placer e un honor, pois, no Museo da Cultura Galega vir a dar, bueno, pois unha charla, non? Sobre o que a un lle apaixona, no meu caso, pois é o mundo da infografía e o mundo virtual. Vou tentar ser rápido porque non sei exactamente o tempo que teño. 30. Entón, pois vou ser un pouco rápido, vou enseñar máis tema visual que botar o rollo. E, bueno, despois, se hai o caso que des preguntar calquer cousa, pois... Primeiro, o que fago eu non está nunha epígrafe da xeo social, é dicir, pode falar de infografía digital histórica ou infoarquitectura patrimonial, infoarqueoloxía virtual, é dicir, non hai unha definición. Son destas profesiones novas que a educación reglada non é capaz de absorber, salta por encima da educación reglada. Para a xente que irades derivaros a este sistema, pois tedes dúas vías, non? A vía reglada, se sodes arquitectos ou historiadores ou arqueólogos, pois, bueno, hai cursos de posgrado, hai másters que vos levan ao mundo de 3D, pero, bueno, a vía natural, hoxe en día, para acadar un nivel altísimo, tes que ir á educación non reglada, non? É dicir, hoxe, ca potencia dos ordenadores, ou a baixada de precios dos ordenadores, calquera pode adquirir un equipo por relativamente pouco diñeiro. O software hoxe tamén é barato,
hai para estudiantes, non fai falta nin licencias prácticamente, e despois está a rede, que é a gran máquina de formación. Se un ten interés, atopas o que che dá a gana a nivel de formación. Entón, pois, no meu caso, pois, bueno, pois, eu veño do paisaxismo, fun un pouco derivado do diseño industrial e, bueno, pois un pouco por medio de casualidade, pois acabei un pouquichiño pois nas empresas de infoarquitectura, non? Que cando había época de construcción que se facían infoarquitectura para casi toda a promoción urbanística. E, bueno, pois cheguei un pouco ao patrimonio, pois un pouco por casualidade. Entón, pois, bueno, pois unha mezcla de paixón, tamén de indignación por ver a patrimonio esvaecido, desaparecido, desvirtuado. E, bueno, foi un mundo tremendo. Vou empezar polo final, o que sería o final. Vou vos poñer un vídeo de que se pode chegar a facer cun edificio. Neste caso é un hotel que estaba en Ourense, Hotel Roma. Era un edificio tremendo do arquitecto Daniel Vázquez de Gulías. Vamos, ímolo poñer un ratiño, un minuto, vamos, para que vexades directamente do que estamos a falar. Bueno, vou non parar porque non nos dá máis tempo, pero, bueno, é bastante hipnótico, non? Isto é unha das cousas que se pode facer con infoarquitectura aplicada ao patrimonio, poñer en valor o que é patrimonio, que é inmaterial, porque xa non o temos con nós, pero aí está, non? De alguna maneira, sigue formando parte do noso patrimonio e, como tal, hai que cuidalo, hai que respetalo, hai que valoralo, non? As circunstancias históricas de cando desaparece un edificio son moi variadas, pero, bueno, neste caso, pois, vamos, un pouco para que vexades o que se pode chegar a facer. Isto está moi ben, poderse facer moito mellor, de forma diferente, pero, bueno, está tratado con moito cariño, non? Vouvos, como non temos moito tempo, vouvos falar das fases que leva construir un edificio, non? Están a grosso modo, é dicir, este é un pazo dos Condes de Andrade en Pontedeume. Hai unha fase que é de investigación, a fase que, neste caso, fan historiadores que levan o proxecto este, se dedican a ir por todos os centros de arquivos, a buscar planos, a buscar expedientes, fotografías, debuxos, croquis, calquera cousa que valga para despois poder levantar o edificio, non?
Entón, pois, vedes que teñen indicacións constante unha vez que se centre, que esa información dispersa que está por aí, que se dedican a ir aos sitios, sacar, escanear, bueno, en fin, empezan os traballos, pois é moi constante, pois as correccións, mira, isto está mal, ubicar ben na posición o edificio onde estaba, nos entramados históricos urbanos actuales, correccións constantes, mira, isto está aquí, isto non está aquí, o traballo despois empeza, bueno, pues, sobre todo con AutoCAD, porque é bastante preciso dibuixar un pouco onde está cada cousa. Hai que decir unha cousa, que os planos xamais encaixan, xamais sexan planos do século XVII ou do século XXI, non encaixan. É dicir, entón hai que facer, pues un pouco un Tetris e tal hasta que todo encaixa. É un proceso lento, pero acaba encaixando todo, non? Sacamos das fotografías antigas, sacamos os perfiles, calquera información visual válenos para sacar e fabricar os modelos, non? Entón, pouco a pouco vamos compoñendo un puzzle e, pois, partimos sempre dun 2D, non? Do edificio, das plantas, secciones, pues eso vai crecendo, como serían as cubertas, porque a veces non hai datos das cubertas, entón hai que moitas veces utilizar a intuición unha cousa que se chama ojímetro, non? Que é aproximar un pouco según, porque non tes máis referencias que o que tes, non? Entón, pois, a veces a complexidade suele ser moita. Despois, sobre fotografías, pois miramos un pouco como era a topografía naquela época, intentamos mirar todos os factores posibles, que grados de inclinación tiña entre cotas, calquer dato por pequenos detalles, non? Entón, é un puzzle que se vai xuntando pouco a pouco, aquí vemos os buratos que había aquí arriba, onde habían esos canzorros que despois os tiñan o tal, pois estou poñendo un exemplo, pero igual en todos, non? Hai sempre dúdas, variacións, consultase co experto, o experto dá o visto bo e entonces vai collendo forma o edificio, non? A maioría das veces, consigues material así e despois, tes que tamén limpalo, preparalo, a veces ben curvo, tes que poñelo recto para poder dibuixar despois en condicións, co que incluso o material que nos dan hai que traballalo, non vale así en bruto. Despois, fanse, estos son capturas de pantalla directamente. Eu traballo en AutoCAD, pero podes traballar en calquer software, podes traballar en Maya, en Blender, en Cinema 4D, hai SketchUp, hai 1000 programas. Antiguamente, non había transferencia entre programas, horas ou a importación, podes traballar en calquer programa que despois podes mover e importar, non tens ningún problema. Entón, os proxectos van medrando, van tenindo infinidade de correcciones, van evolucionando, hai dúbidas en todos os lados, e pouco a pouco vais a resolvendo, non? Vai collendo forma, incluso topamos cousas que dentro das fotografías que nos dá que son detalles, non? Pouco a pouco, a cousa vai collendo un pouco de forma. O capacidade volumétrica de ver un edificio témola todos. Non é que eu non valgo para ver un edificio en 3D. É algo que témolo todo innato, é dicir, de forma innata, non? É dicir, que a base de tal, ao final, a estrutura volumétrica acaban... Estos son renders de proba para ver os fallos, que se disparan así rápido, tamén para enviarlle o historiador, o investigador, para que diga, mira, isto aquí non, isto sí. Entón, xa vedes que aquí va collendo un pouco máis de forma, estos son renders moi primigenios, despois a cousa vai collendo xa, estos creo que foron os primeiros así con textura, que era para probar un pouco, unha das fases, non? E, despois xa metido a topografía, metendo arbolado, e se vai collendo un pouco de forma. Estos son totalmente provisionales, non? Entón, para resumir, hai unha fase histórica de investigación que é unha parte que creo que é pouco valorada porque é moi ardua. Despois hai unha fase de debuxo 2D. Podía ser directamente facer 3D, pero é mellor sempre facer o 2D.
Despois xa a fase de modelado, e despois unha fase de texturización, iluminación, renderizado e postproducción, non? Texturización, imaginade un cubo que lle metemos unha fotografía que cubre como unha sábana ao redor dun obxecto 3D e iso é a texturización. Antiguamente, como había pouca capacidade dos ordenadores, pois era unha fotografía pequena que non pesara moito. Hoxe, unha textura pode levar 8 mapas. Leva mapa de desplazamento para que teña volumen, ten mapa de brillo para que brille, ten mapa de reflexión, de refracción, mapa de oclusión, onde van as sombras, é dicir, que hoxe son materiales complexos, non? Bueno, e despois a iluminación é unha simulación do entorno físico, non? De sol, iluminación, de rebotes de fotones que se simula dentro dun ordenador para conseguir o hiperrealismo, non? Entón, outro recurso que utilizo moito antes dos modelos, antes de texturizar, que son, non se ve, é a restauración, a ver se me abre con... Bueno, como hai algúns TIFF, non sei se me abrirá. Bueno, a restauración fotográfica. Antes de traballar un proxecto, eu, se hai alguna fotografía, intento facer un estudio de texturas, entonces fago, primeira fase, pois isto é unha fotografía en bruto, se vedes aquí, primeiro que fago unha limpeza, unha restauración fotográfica, e despois fago un fotocoloreado. Hai que escapar do fotocoloreado este que había con colores pastel, que é horroroso, pero faz un estudio de como os tonos das texturas, bueno, xa vedes que neste caso era para este edificio da esquina que está na calle do Paseo de Ourense, que, bueno, que desapareceu nos anos 30. Vou enseñar varios exemplos desto, de o que sería restauración fotográfica, fotocoloreado para estudio previo, non? Isto era un arco de triunfo que estaba se fixo para homenajear o Padre Feijóo en Ourense, estaba feito con ladrillo, só existía isto e no ano 2015 apareceu esta fotografía que debe ter así, ese tamaño. Pois nada, metemos aquí unha restauración, un pequeno fotocoloreado e isto, pois isto foi un modelado feito antes de ter a fotografía. Se vedes a fotografía, ten por aquí detalles constructivos e cousas que, obviamente, neste grabado, este foi o grabado do que se fixo o modelo. Entonces, nos construíse según o que tes. Se tú non tes material interesante, pois construyes o que ves, non? Este xa non valería, habré que revisar este proxecto, por exemplo. Vamos, este outro dos proxectos que están pendientes, que é o edificio do Parrote, a cárcel do Parrote, non? Está ali a Casa Gótica do Parrote, perdón, que está en Coruña. Entonces, bueno, pois eso, faise un pequeno arranxo da foto e un fotocoloreado para sacar un pouco todas as texturas. Repítese o proceso no que se pode. Isto sería a escalera imperial do Hotel Roma que vimos antes. E, bueno, pois, despois o modelo infográfico, pois, bueno, pois copio un pouco os tonos, as texturas. Isto, por exemplo, é a estación antiga de Ourense, de Canedo, pois o mismo, faise un proceso de limpeza e un proceso de estudio de texturas. Vou vos poñer así un pouco algunos rápido. Isto estaba na Rúa Paseo, enfrente do Hotel Roma. Depois do Hotel Roma, esta fotografía é moi antiga, será da primeira década do 1900. É o mismo, non? O proceso podes extrapolar. Isto a Rúa Progreso no ano 1900. Podes extrapolar a calquer... Esta fotografía de Ruth Matilda Anderson desde a balconada do Hotel Roma. Entón, isto é un recurso a fotocoloreado e a reconstrucción, a restauración fotográfica que utilizo para centrarme cas texturas, non? E despois volvo a enseñar algúns proxectos rapidamente. Por exemplo, este de hai 2 ou 3 anos, bueno, que sería unha das portas de Ourense, non? A Porta da Aira. Pois nada, pois fixemos unha reconstrucción basándonos neste plano que existe. Había 12 portas, só queda... Non queda ninguna, vamos. Só hai información de 2.
Este que arquitectura non construída, este é un ingeniero que foi por Ourense e ao ver as Caldas dixo, ao ver as Burgas dixo, non pode ser que non teñades un... Entón, bueno, pois, baseándonos neste plano que non encaixaba, pois fixemos esta reconstrucción, xa vedes que o nivel de detalle é elevado, está encaixado no que sería o entorno das Burgas. Isto sería o exconvento de Santo Domingo, en Ourense, unha visión desde arriba, non? Entón, o entorno, xa vedes que un entorno en neutro para que se pode localizar. Este sería a estación de Canedo que vimos antes. Canto máis precisión utilizas a hora de construir, o resultado final da imaxe sempre é moito mellor. Son pequenos detalles que se suman. Isto, por exemplo, sería na Alameda de Ourense, o Hospital de San Roque, onde hoxe está o edificio de Correos. Un edificio que era de 1500 e tiraron no 1930, vamos. E, bueno, pois fixemos reconstruccións do antigo Concello de Ourense, de como sería. Desto non hai información, só información visual, información escrita e pouco máis. Este edificio, caeu, reformouse, meteuselle aquí este reloxo e aos 10 anos caeu polo peso. Despois hubo dos proxectos que nunca se levaron a cabo, que foron este, de Manuel de Uceda, e este outro, de Antonio Queral. Obviamente ningún dos dous, pero, bueno, isto sería... Vou enseñar un proxecto de Palacios que a calidad non é... Palacios fixo un proxecto para Ourense na plaza de San Martiño de Tous. Fixo unhas acuarelas moi bonitas. E, bueno, pois, non sei, mellor se ve un pouco oscuro, un pouco queimado, pero, bueno. O espacio é máis pequeno do que parece, non? É dicir, non hai moita distancia, pero, bueno. Entón, bueno, pois, son rendes de proba, non teñen moita calidad, pero vese os volúmenes, non? Con isto podemos reconstruir calquer construcción de calquer arquitecto integrado no seu sitio, non? Esta parte está extrapolada, porque como só había información de interior, extrapolei cara ao exterior como daría as outras fachadas, non? Xa vedes que aquí hai corrección de errores. Estos son renders todos de proba, non teñen moita calidad. Aquí tamén modificaba a fachada, o Palacios facía moitas modificacións na fachada esta. Máis cousas. Hai un proxecto que a min gústame moito que no ano 35, isto foi un traballo que fixen a Fundación Penzol, o arquitecto nacionalista, bueno, era galeguista, Manuel Gómez Román, fixo un diseño a Castelao para a súa casa, non? Entón, pois, fixolle, bueno, pois, unos bocetos, un dibuixo. Entón, pois, bueno, pois, fixemos unha reconstrucción, non? Primeiro escollimos a imaxe, limpámola un pouco, preparámola un pouco, bueno, un pouco estudio de como serían as cubiertas, e, bueno, pois, fixemos a casa que, bueno, que lle farían a... Refírome que non só é edificios que existiron, non? É dicir, o valor que ten o traballo dun arquitecto, pois, supoño que os arquitectos de hoxe, dentro de 100 anos, tamén estudiarán e farán reconstruccións, pero, bueno, ten valor porque é Castelao e porque, bueno, pois, fin, é un proxecto curioso, non? Vou enseñar, por exemplo, isto é de hai nada, de hai 6 meses. Había dunha das portas de Ourense que estaba encima da ponte. Isto son cosas que van no meu libro, pero ainda está todo pendiente de finalizar. Só tiñamos este dato, tiñamos as medidas, bueno, pois extrapolamos un pouco, integrei no que sería na súa posición original, pois sería este torre defensiva porta da cidade, non, de Ourense. Se tiramos, podedes ver que hai bastante resolución, son
son grandes. É unha forma moi gráfica de ensinar o patrimonio, de que a xente o identifique e que o ubique no seu sitio, non? É dicir, sales do corsé académico e marchas sales saltas un pouco que as fronteiras do académico e vamos, a divulgación o que interesa, non? Vou enseñar algunha cousa. Un edificio que había na rúa Progreso, en Ourense, o edificio Lombardero, tremendo, é un edificio tremendo. E, bueno, pois xa vedes como queda integrado o edificio, máis con xente, cando son fotografías que teñen sol, oblígame a mí no motor a colocar o sol na mesma posición para que as sombras coincidan. Pero, bueno, o resultado creo que provoca por unha parte indignación ver que xa non temos eso porque alguén quixo facer un edificio nesa esquina. Pero, bueno, vou enseñar ahora rapidamente, non sei como vou de tempo, pero, bueno, para que vexades. 5 minutos temos, nin eso. 5 minutos temos, sí. Nada, proxectos a outra escala, estos son un traballo conxunto con outros modeladores que se fixo para National Geographic. Bueno, pues isto é reconstrucción de Atenas, todo o que vedes está reconstruído en 3D, todo. É dicir, edificio por edificio. Isto podes escalar o tamaño que queiras. A parte máis complexa sempre son as partes orgánicas. E, bueno, os modelos permítenos seccionar. Bueno, vou ir pasando uns cuantos modelos para que vexades e vou vos comentar, para rematar, como vexo eu un pouco o futuro do tema este, non? E agora, isto creo que é este é o Odeón de Pericles, creo que, e isto é, bueno, non me lembro. Vamos a Chichén Itzá, que tamén tocounos un pouco edificios de Mesoamérica, non? Realmente podes construir calquer cousa. A mí non é igual construir unha zapatilla, construir prototipo dun motor. Isto non sei, non me fai caso. Vale. Vou deixar unhas imaxes aquí para que se vexan. Esta era a Casa do Pobo de Ourense, que estaba en Rúa Progreso. Bueno, vou, así, en 2 minutos, como vexo eu o futuro no tema este. Para o ano que ven, empeza a operar o 5G, que significa 10 gigas por segundo de transmisión de datos. É dicir, calquer persona nun móvil ten unha capacidade de transmisión de datos brutal. E isto que significa? Significa que se eu vou a calquer punto podo descargar calquer programa, calquer modelo, que pese moitísimo. Tengo acceso a datos dunha forma brutal. Se xuntamos que a tecnoloxía da realidade mixta. A realidade mixta suposo que entenderías o que é a realidade aumentada, a realidade virtual. A realidade virtual é un entorno pechado con cascos. Realidade aumentada é cando poñemos un móvil ou un tablet sobre un código QR e vemos un obxecto que se move. Pois a realidade mixta son unhas gafas que son transparentes, teñen aquí e nos permite ver o entorno. Se xuntamos eso, esas gafas que xa están fabricadas, xuntamos o 5G, xuntamos os novos GPS que teñen unha resolución, precisión de 5 a 10 centímetros. Podemos ubicar calquer modelo infográfico en alta resolución con texturas de alto nivel en calquer xacemento arqueolóxico de calquer punto. É dicir, podemos convertir calquer xacemento arqueolóxico de edificios que non están, ou están destruídos, ou están desvirtuados, podemos montarnos
unha exposición virtual permanente, prácticamente sin inversión, no seu sitio. É dicir, tú te verías andando por unhas ruínas, obviamente, cas gafas podes ver as ruínas e podes te mover para non caer, pero podes nivelar a mellor o nivel de transparencia do que estás vendo. Estou falando dun castro da Idade de Ferro. Podes entrar nunha palloza ou nunha casa e ver como eran as ferramentas, é dicir, cun nivel de precisión e cun nivel brutal, non? Entón, pois, a tecnoloxía está aí para sacarlle partido e vamos, de feito, hai un rapaz que fixo un artículo hai pouco que se chama Xavier Moure, que dixo que a alternativa ao despoboamento das zonas rurales, unha das solucións é o patrimonio. Temos tal cantidad de patrimonio infradivulgado que se o sacáramos a luz desta maneira, non, con o uso das tecnoloxías, pois, bueno, pois supoño que sacaríamos todos partido, non? Bueno, vou enseñar Palenque, que é unha dos últimos proxectos que fixemos. Sabes que se modela cun nivel de precisión altísimo. E, bueno, despois, por último, decir que para que valen estos modelos 3D. É dicir, as imaxes están moi bonitas, pero valen os modelos. Os modelos 3D valen para varias cosas. Valen para imprimir con impresoras 3D de carro ancho, imprimir modelos de 1 metro por 1 metro, por exemplo, un edificio de 1 metro por 1 metro, imprimilo vale entre 1.500 e 2.000 euros. É algo absolutamente barato. É dicir, despois habría que texturizalo e tal e cual. Un modelo 3D vale para que no futuro alguén poda reconstruir esos edificios ou modificar e dicir, mira, isto está mal, non? Estaría ben ter unha base de datos onde historiadores, estudiantes, arquitectos podan descargar esos modelos e dicir, mira, pois eu voume facer un vídeo infográfico. Valdría para que un centro de interpretación pois collera os modelos, fixera pois unha maqueta, fixera vídeos, fixera... É dicir, isto é como deixar un libro para o futuro, non? É dicir, é outra maneira de dar un legado, pero é un legado, non? É dicir, os modelos 3D non teñen valor se non pasan polo tamiz dun historiador ou dun técnico. Entonces, o valor que teñen é polo traballo en conxunto, non? Entón, pois, bueno, pois decir que o multidisciplinar é o futuro, é dicir, os avances sempre son cando se colabora entre varias ramas da ciencia, e, bueno, pois eu agradecido de poder traballar con profesionales da categoría, bueno, pois destos profesores e catedráticos que, bueno, que son, aparte teñen moita paciencia comigo, co que se agradece tamén. E, bueno, pois nada, pois, por mi parte, pois nada, moitas gracias e...